O Auditorio Municipal de Ribeira será un dos escenarios principais das actividades programadas polo Concello para este Nadal, moitas delas en colaboración co tecido asociativo como a Gala Solidaria de Cáritas que terá lugar este sábado día 14. Comeza este sábado 14 ca Gala de Cáritas parroquial, pero estará repleta de actividades durante todo o Nadal. Temos tamén, por exemplo, o domingo 15 o espectáculo de La Reina del Hielo, que tamén xa foi pois comentado nunha rolda de prensa previa, non? Aos fins de semana seguintes vai haber, por suposto, festivais de Nadal de Bailadela, de Alfaia, de Amas de Casa, de Taúme, non? Xa asociacións consolidadas aquí en Ribeira que teñen festivais pois de verán, de Nadal e que, por suposto, pois teñen que formar parte do Nadal cultural do Concello de Ribeira. O Grupo Municipal de Teatro tamén vai a facer unha lectura dramatizada do conto de Nadal de Dickens. Unha vez comecen as vacacións escolares, por suposto, pois programaremos espectáculos infantís de maxia, monicreques e musicais gratuítos que estarán desplegados nos dípticos que repartiremos a partir desta semana. A música será outro dos pratos fortes deste Nadal, con numerosos concertos enmarcados no ciclo Rúas Musicais que se desenvolven en colaboración coa hostalería local. Que se vai seguir apostando polas rúas musicais porque entendemos que esta simbiose entre o Concello e os locales de hostelería fai que a xente sala, se diverta nestas fechas, pero ademais que faga gasto que é importante para estes locales de hostelería nestas fechas aproveitar o tirón que teñen as festas. Decir que estes concertos se levan a cabo con os locales de hostelería, os que se lles dixo que eles podían escoller directamente a cada un dos grupos que iban a actuar, o Concello asumiría unha parte ou a totalidade según as cantidades que costase o caché de cada artista, e foron eles os que entenderon que por eso hai algúns grupos que se repiten, que son grupos, a maioría deles locais. Tamén o comercio implícase na celebración do Nadal en Ribeira, polo que o Concello organizará actividades de animación de rúa e fío musical para favorecer a afluencia de xente e dinamizar así as vendas. O Concello tamén animará as rúas con charangas os días 24 e 31 de diciembre. Tamén se apostou por alegrar as rúas con fío musical para favorecer o consumo no Concello. Para a rapazada, o tren infantil percorrerá as rúas os días 24 e 31, no horario de 11 da mañán a 2 da tarde e de 16 das 4 da tarde ás 19 horas. O programa complementase con moitas máis actividades como o Nadal Pelegrín, a festa de Noitevella ou a visita dos reis ás parroquias previa á cabalgata do 5 de xaneiro.